Vamos a continuar partida. Hoxe vamos a ver, a pesar de que xoguei o martes, creo que foi, si como dixen hai un pouco, estou un pouco desubicado xa. Vale, aquí temos que ir a cara do inimigo. Encontra o programa candidato principal. Contención, programa de... O sea, estamos no sector que é e temos que ir a esa zona que veremos se chego pronto ou non. Antes de nada, vamos aquí a ler esto. Jesse volve a executor central reunirse co seu irmán. Dylan cambiouse polo GIS. No, cambiado polo GIS, pide a Jesse que vaya ao programa candidato no sector de contención para que descubra o lado oscuro da axencia. Jesse acepta, pero en realidade ten a intención de ir a buscar o proyector, o obxecto de poder do que Dylan revelou que é a causa de invasión do GIS. Vale. Ahora ben, por donde vou? Pois vamos a intentar ir por donde parece que é. Pero bueno, non todo é o que parece, xa sabedes. Xa dicía a canción. Hostia. Estos se resistían. Matei no dun tiro ese. Xa non me dei conta. Vale, hai un... Hostia. Quitaronme tanta vida xa de golpe. La madre que os pareo. Boas, Faron. Queda algún, ¿no? Sí. Yo diría que as sillas, que a base de unha silla de oficina podía ser algo usado para matar. Vale. Vamos aquí un... Aquí xa estive. Bueno, claro, unha zona que xa... Xa estamos coas voces rayadas. Vale, aquí non podo chegar a ningún lado polo que vexo. Vale, por aquí hai un baño de mulleres. Neste sempre hai máis papel higiénico. Non me preguntedes por qué, sempre o digo. Como digo, estou destinado a perderme. Este xogo, o que é o mapa, pois non axuda. Bueno, o que si axuda é mirar estas mierdas. Pero bueno. Aquí vai aparecer enemigos. Aquí sí que se me negra. Programa candidato bueno, sí, candidato principal. O sea, por aquí. Vale, aquí vemos un choe do GIS ou nesta merda. Nivel 6, que agora si teño. Aquí non hai nadie. Vou medio acojonado xa. Aí está.
está, o texto en todas as narices, como sempre. Define new prime candidates. The Bureau needs a director. Non van a aparecer esos. Our future. Ah, aparecen subtítulos cuando yo acordo. P6 and P7. Vale, subtítulos creo que a veces hasta que non te acercas como orixe do audio, como se neste caso fora máis adiante de onde estaba, non se ven os subtítulos. É un fallo que lle vexo porque o natural é que salan cando xa os escoitas, non se estás cerca dunha fuente ou non. Pero bueno. Detalles. Aquí ainda non podo pasar. Caso que estamos na zona que é. E aquí xa vedes que hai bastante inimigo. Menos. Quedéme sin enerxía. Hostia, saltó, Falsedade. Non me fío nada dos que explotan. ¡Buah! Vou morrer xa. Ui, esquivei no aí. Bueno, aí non me dou. Estou tendo o peido de... Buah, recuperouse por completo. Buah, estou bloqueado. Se me dan con un tiro matan. Hai máis dos que curan, Me la juego. Aí está. Bueno, vou collendo un pouco o truco. Aquí está distorsionado. Vale. Vale, parece que se me abre o camiño. Vamos a abrir aquí recursos porque hai tempo que non examino cosiñas aquí. Vamos, antes de nada. Vale. Esto fora. Esto fora. Proyectiles disparados 5 e aquí 8. Este é mellor. A mellor, bueno, os que ainda poden ser útiles, non o sei. Os de nivel 1 xa dixen que me desfago deles inmediatamente, pero dos de nivel 2 de momento vou nos ir deixando.
Vamos a ver qué tenemos por aquí. Esto aumenta coste de energía al lanzar. Vale. Coste de energía de escudo. Esto fora. Esto fora, porque xa teño un mellor. Coste ao evadir. Esto fora. Potencia de escudo. Pero eu teño un escudo. Ou refieres ao daño que pago aos inimigos, que non entendo. Deixa-me mirar unha cousa. Pues non sei moi ben a que se refiere. Saúde máis 24. Bueno, deixar así. Onde vou encontrar eu o programa ese? Bueno, por certo, no título non puxen preguntando se acerca ao final do xogo, pero a verdade é que non teño nin idea se estou cerca ou non. O outro día escoitei, bueno, lin nos comentarios aí no chat a alguén mencionar que podía estar cerca do final, pero bueno, tamén é verdade que no stream do martes enredei cun contido que non tiña por qué. Quero dicir, o tema este das fichas, por probar. Tamén que esa media hora se houvese xogado a historia principal, pois estaría máis avanzado, está claro. Vale, está un pouco turbio. Está un pouco turbio. I can see you're upset, Meg. Why don't you tell Uncle Mr. Bones what's wrong? I did bad on my clairvoyance test. You can't ace every test, Meg. You see, everyone has. I wish things had gone differently in Ordinary for us. Wishing won't change things. Finding the projector will. There's so much coming together in this one case. A new object of power, something we have not seen before. I mean, coming from me, that's saying something. And the boy, Dylan Faden, Prime Candidate 6. And the sister as well. Once we catch up with her, but the boy, so much potential. We're talking Northmore level readings here. And I don't want to invoke his name. It's completely different circumstances here. It's remarkable. There was an incident. Yes. A ver, que me ten que decir este hombre. We lost a valuable member of our team, yes. Excessive force. Dylan has so much. But he's just a kid. I'll take the blame.
He needs some slack. I mean, boys will be boys. He's exceptional and under a lot of stress. Robert's got killed. It's an unfortunate accident, that's all. Yeah. Marshall needs to realize this. We will make this work. We'll make this work. Ya. Autopsia de víctima de P6. Gente que de un combate durante relacionado, nombre clave, traumatismo na cabeza de Coe, pelo tren extendido por la región abdominal, laceracións, contusión no torso superior e inferior, fractura de espinal, fractura. Vale, acabou jodido, vamos. Abrasiones, tras o análisis se determinou que a causa da morte foi a hemorraxia interna producida pola contorsión da súa a través de tal. Vale. Is this what Dylan wanted me to see? It doesn't matter. We need to find that projector. Encontra a zona do SMA de Ordinary. All the times I felt paranoid, I was right. The Bureau could have given me the answers, but they just stood by and watched me. Wow. Estuvieron observando. Tócate los huevos. Movimiento hacia este motivo de preocupación. Madre mía. Madre mía. We used to play there all the time. Me and Dylan, and other kids as well. We loved it. This time, I remember, was different. We found a way in, deeper Este foi into o que it, lle comentou a Hope ao principio do show. It had shifted. We went inside and Ou é, no, that's where we found this ou algo que lle gravaron. A dump is a place for lost things. Ah, é da Things that have been psiquiatra. thrown away. Lol. Did you ever feel that way when you were growing up, Jesse? What? No. Yes, but that has nothing to do with... Was there a slide projector at your home when you were small? No. Those were before your time, I suppose. But your family did look at photos together, maybe. In one form or the other? Maybe. When was this? Can you remember? At parties? Barbecues? How did it make you feel? Did your parents ever show pictures that embarrassed you? Was alcohol ever involved at these parties? Did your parents drink? Did that make you uncomfortable? No, that's just stupid. Come on. That has nothing to do with this. Nothing. The slide projector, let me ask you this. As a child, did you ever fantasize about worlds inside pictures? Inside a painting? You know, stepping into a painting, into a hidden world, escaping and finding adventure there, away from your parents. I don't think so. I don't remember. Maybe. I don't know. Pero eso que era, que o psiquiatra da agencia ou era que a agencia xa espiaba mentre iba ao psiquiatra? Tamén vai a forma de acosar a psiquiatra, non? A pregunta. Wow.
ver qué hay por aquí. No hay nada. Buscation. Vale, ahora tengo que ir a otra zona. Plataforma giratoria. They studied what happened in Ordinary here. That's the place to start looking. Demasiado. Eu confiei-me também. Sigo dicindo que a habilidad de lanzar objetos a veces funciona un pouco, como diría, se errática ou ambigua, porque basicamente hai veces que en vez de atraer un obxecto que incluso, porque vale, se non tes outra cousa podo entendelo, pero hai veces que ves un obxecto a certa distancia de ti, entendo por exemplo este, que agora se o estou señalando e sale remarcado, efectivamente ao darlle a lanzar pillo. Sin embargo, hai outras veces que atrae un obxecto que tes detrás, que incluso está fora da miña vista, e moitas veces a mellor incluso golpea algún obstáculo e non acaba de vir hacia ti. Quítalle un pouco, o sea, como que queda o personaxe vendido, porque basicamente gasto enerxía para usar un ataque que ao final ni siquiera é efectivo ni nada. A ver, é algo que pasa a menudo, pero case é mellor que non funcione o ataque antes de que intente atraer un objeto que ni siquiera tes á vista, pero bueno. Vale, vamos a ir por aquí. Por aquí vemos que hay enemigos al otro lado. Manifiesto de envío de SM de Willow. Esfera hueca. Hai algunhas siglas que non entendo o que significan. Velocidade de recuperación e enerxía. É un pelín mellor co que teño agora. Entonces, pois, cambiámoslo. Aumento de explosión exclusivo para cargable reventadora. Vale, aquí é un sitio que non leva a ningún lado. Boas, Thrustmaster. Sigues aí en terras estranxeiras. Hostia, una buena emboscada, La madre que parió. Hostia. Ah, volviste a mal, vale. Quedaches con ganas de quedar o... Experiments. Vale, aquí vai servir unha feira.
notouse que... Vedes? Trae objetos de atrás. Me raya moito, tío. Ahí está. No sé si queda ahí. My goodness. A ver, cando pasas a controlar a un enemigo, non é que che axude moito ofensivamente, pero a verdad que de apoio para distraer aos enemigos cunde moitísimo, porque non se enfocan tanto en ti, entonces son unha boa distracción. Que hai un checkpoint. En certas situacións cunde moito a habilidade esa. Madre mía. Esta da alteración da realidade ainda me deixa un pouco. Back home. Of course we are. It started there and it's never gone away. What the... Boss Great Wing, ainda que bueno, creo que non me vai a entender este home, Yeah. Teño que mirar de crear outra arma. A cargable, faltame esta. A devastadora non a teño. Ou si? Hostia, deixa de mirar. Si, a devastadora é a que teño agora. Entonces esto que é para mellorala, ¿no? Entendo. Pai me falta unha muestra corrompida para poder construir a merda esta. Pensamiento remoto. Pensamiento remoto. Claro, se mellora devastadora. Despois non vou poder construir a cargable. Estou pensando... A devastadora é a escopeta, ven sendo a escopeta, non? Sí. Vale. Sei hasta que punto me convendría mellorala, pero de momento vou esperar. Creo que non vou limitado. Vale, aquí adiante non sei se habrá algo chungo, pero cando hai un checkpoint antes xa vos podes imaginar que se pode vir algo gordo. Eu creo que vai haber un boss. Accede... Buah, no... Un boss no, algo peor ainda. Vale. Accede á zona de semi-ordinario xirando a plataforma xiratoria. Contención total. O sea, esto do medio creo que se pode xirar. Maybe there's a control panel nearby. Quedeime expostísimo. Están explotando solos.
Ah, porque morren a mellor pola merda esta de abaixo. É que cando estou no aire estou moi exposto, estou moi vulnerable. Estaba ya atacando ao nubarrón ese. Se non me equivoco. Creo que aquí non vou poder facer nada. Teño que ir por abaixo. Teño medo de que me embosque. Maybe there's a control panel nearby. Modificación de arma. Chá de trabalho. Dentes. Pasillo de tránsito. Zonas demasiado oscuras no me gustan. Por momentos son algo oscuras, va. Sabes, aquí hai demasiadas sombras. Unha emboscada como unha casa me vou comer aquí, É que o estou vendo. É que o sabía. É que o sabía. Ainda por riba o que se fai invisible este. Matei. Que como se fai invisible. Pero parece ser que cando é invisible, o sea, non é etéreo, o sea, non é intangible, podes lle golpear igual. Va. Eficacia de lanzar. Eficacia de lanzar. Bueno, esto, coste de esto fuera.
Ah, eficacia o de... Vale. É igual co que xa teño. Vou cambiarlo as pilas do mando porque me está aí parpadeando. A verdad que desta vez duraronme moito, Dá má sensación, non sei se que co xogo influye moito. Eu pensaba que... O sea, é verdad que co xogo de Guardians o mando había máis situacións nas que vibraba, pero neste tamén vibra. Quizás non con tanta intensidade, en momentos moi puntuales, pero diría que desta vez as pilas me duraron bastante máis. Pero bueno, igual é sensación mía. Vale, ahora ponme que teño que ir a SMA de Ordinary. Vamos a ver. Bueno, pues ao final estou vendo que é un xogo que al menos varias das persoas que pasaron polo stream chegaron a xogalo. E parece que en xeral hai como opinións positivas, aínda a pesar de que ten cousas malas como o tema do mapa e tal, non? Pero bueno, sí que é verdad que é un xogo que estou disfrutando máis que o anterior, teño que dicir, al menos o que se refiere a gameplay. E a historia tampouco se queda atrás, o sea, así é un pouco confusa e turbia, pero creo que ese rollo misterioso que ten che atrapa máis. Estou indo de volta por onde vin. E que me poño a falar e sempre me distrae do que estou facendo. Aquí non hai nada, non? Creo que non podo pasar. Eso sí, hai demasiados sustos e malos rollos. Algo do que eu non estou moi a favor, pero bueno. Creo que son, ao final, cousas do xénero. Sei que activa exactamente ao colocar estas chismas. Creo que aquí vai haber outra emboscada. En xeral neste xogo, cando hai zonas o suficiente abertas, suele significar unha emboscada segura ou aparición de enemigos, vamos. Vale, aquí vemos unha chisma destas. Menos o obxecto que busco, danme de todo. Acábase de activar algo. Ah, o ascensor. Non iba ao ascensor se non fora por eso. Vale, ahora non os podo sacar. Entonces supoño que o ascensor non iba. Silent Hill, no. Busca o proyector, un obxecto de poder. Silent Hill non o xogo nin de coña. Nin me atrae, nin me... O sea, nin é do meu género, nin é algo que me faga gracia. Hola. ¡Pum! Vale, había un obxecto diante. Hostia, hai aquí un tocho. Cuidado que este lanza obxectos.
había aquí á dereita. Vale. A ver, é que de survival horror ou destes que son así de digamos de como dicilo, o sea, que son de terror, vamos. Conozo varios que podría xogar, pero que non vou xogar porque non me gusta o género, non me chista. E sei que ademais son xogos que che están metendo sustos continuamente, métenche en tensión, póñenche nunha situación na que xa vas tenso porque che poñen nunha zona super oscura, ca música así que dá máis tensión, que a ver, neste xogo por exemplo tamén pasa. E para sustos continuos, de que che aparezan enemigos nos fuciños ou que che metan susto con algún ruido, con algunha mierda, que che este en tensión todo o tempo. Eso, bueno, a algunha xente molalle, subiralle a adrenalina ou non sei, darálle algún tipo de satisfacción. A min non. A mí non me gustan nada. Xa non polo cagues, tampouco me... Pero evidentemente eso de que che estén asustando seguido a min personalmente non é algo que me guste. Hai xogos que xogo como este que che asustan continuamente, pero non o xogo por eso. Hai xente que sí que xoga polo feito de que che asusten. E non. Eu non. E que máis iba a dicir? E aparte que eso, xa teño un colega que sí que lle molan, a Gabi, que xa tedes visto por aquí, e tenme ditos xa algunha vez, xoga este, xoga aquel, xoga tal. O sea, teño xa un exponente a xogos dese xénero, se quixera, pero non. Xa lle digo sempre, non vou xogar porque non. Quería disparar tan rápido, pero saleu mo gatillo fácil. Vale. You're listening to America Overnight, celebrating 29 years, shining a light in the shadows. Aquí está habendo uns ruidos moi chungos, De feito, estou me dando conta que en xeral os Metroidvania que eu xoguei polo menos todos teñen rollos oscuros. Bueno, non todos, pero por exemplo os Metroid temos tanto Metroid Fusion como o Metroid Dread, o de Switch, os Prime, todos teñen rollos, digamos, certamente oscuros ou con certo... sempre con moita tensión. Eso é algo de todos, pero especialmente o Fusion Dread e os Metroid Prime, sobre todo o segundo. O Ori non o xoguei, pero o Hollow Knight tamén ten un rollo oscuro, total, ademais. E este, se consideramos Metroidvania, igual. Os Blasphemous, sí, a ver, tampouco xoguei, pero sí que os vi. E máis... Sí, cal era tamén. Os Castlevania tamén son... Obviamente. A ver, xa pola temática que abarcan, ten un pouco de sentido. There's something unique in us, in our dreams, in the conceptual reality of power with our minds. What's the cause and what's the effect? Are we the starting point or just a necessary evil in this? Non estou facendo moito caso a dar. A projection. O sea que vou seguir. We'll struggle to find the answers to these hard questions. Vale, enemigos por doquier aquí. Non lles fixen nada.
eran inmunes mientras estaban no aire. Vai morrer. Un checkpoint aquí. Un checkpoint, volvo a repetir, se sabedes o que significa. E aí hai un icono dunha casa ou algo aí que ilumina, que dá un mal rollo cojonante. Annual evaluation. Pues eso. Que ao final é irónico que estou dicindo que o rollo oscuro non me chama, ou polo menos os xogos de terror, pero sí que é verdad que os Metroidvanias suele ser habitual que teñan ese tipo de cousas. Igual aí debían facer pensar a algúns desarrolladores e pensar en facer un Metroidvania con outro tipo de temática, pero bueno, non sei, igual non funciona se non ten o rollo de crear tensión, non o sei. Vale. Let's see what they have on ordinary. It's all here. Our home, our school, Unha the maqueta woods, grande. the dump. Ui. Aquí teño claro que vai pasar algo, vai haber un boss ou vai haber unha liada grande. Bueno, ademais que o proyector é o obxecto de poder, eso xa implica que creo que vou ir ao plano astral seguro. Ahora vai, o coche. Que raro se sinto andar por unha maqueta desta. Aí vai, o coche. Oh my god, é que eu sabía. É que eu sabía. Deixa poseerlo. Agente non sei que. A eses dos que están super blindados. A ver, dispárame outro aí. Hostia, que botou dous. In the dump outside town. Did Madre they mía. recreate that too? Is that where they keep it? Destruíron casi todos os edificios, macho. Ou bueno, a mitad deles. Aquí hai un documento, investigación de base 3. They say when you visit your childhood home, everything feels small. Like a miniature, not real. They got that right. Vale, no me deixo nada atrás, creo. Vale, temos que ir a basura de ordinario. Que é o primeiro.
Ordinary dump site. Vale. You mentioned a poem. No. Terapia de Jesse otra vez. You Okay. mentioned a poem last time we talked. By Thomas Zane? Yes. Beyond the shadow you settle for, there's a miracle illuminated. I looked the poem up. Only I couldn't find any poet by that name. Ala. I did find a European filmmaker who moved here in the 60s, named Thomas Zane. What? I don't... No matter. It suits you very well. The poem. How you see things. Maybe you wrote it yourself? I didn't. No matter. You've said a few times that you feel like there's a piece of you missing. Can we talk about that? Okay. Yeah, it's this... I feel an emptiness, a yearning for something that I think I lost. It's natural for you to feel that way. Your brother and your parents are dead. No! No. Dylan's not dead. And that's not even it. You're referring to the imaginary friend from your childhood? Polaris. She's come back. After a long time, she's calling me. In a Polaris. dream I saw, she Se non è da che showed me fala. things. Jesse, It felt more real than anything. As real as what happened in Ordinary. the industrial accident in your hometown that you believe Polaris caused. No, it wasn't an accident. There was no industrial accident, and Polaris didn't cause it. She saved me and Dylan. Jesse, No! It was a cover-up. The government knows about it. There were agents there. Agents from... I don't know exactly, but they took Dylan. I'll find them. I won't stop looking. Polaris wants me to go to New York. There's a building there. I have to leave soon. I have to be there at a very specific time. Something hugely important is going to happen. Jesse, you know we can't let you go until you're well. And that begins by understanding what's real and what's imagined. Madre mía. O sea que a Polaris era unha amiga imaginaria, supuestamente. Pero non tan imaginaria. Vale. Vale, tengo que ir por aquí. ¿Otro checkpoint? Bueno, es que estos chismes suelen estar en los checkpoints, pero no. No parece que aquí haya un checkpoint. Basura de ordinaria aquí, donde tenemos un siguiente objetivo. Moved the whole landfill here in the middle of New York, and nobody saw a thing. Pretty unbelievable. Orden de cese de trabajo. Orden de Darling, todo el trabajo como debe de tener. Puedo estar aquí a merda el proyector. Bueno, aquí obviamente van a aparecer enemigos again. Casi seguro. Suplemento sobre un globo terráqueo. Ahí ustedes. Estaba clarísimo.
sei se están subindo. Non. Que non teño ángulo. Vou ter que baixar. Mover con ese. Buenísimo. Vedes o que vos dicía antes. Morreu. Hai enemigos que son bastante vulnerables ao daño de lanzamento. O que se me faz raro é que me aparecen enemigos de nivel 4 cando creo que se me apareceron en el 5 e incluso 6. Estos son enemigos que están aí atascados. Xente novato. Ya. Estoy debiendo dar tanto. Este enemigo pode me matar, Están vindo por min polas escaleiras. Merda dela. Todo jodido. Me la juego. No, xoguei moito, F. Hostia, pensé que non me colleu as curas, non sei por qué. Tiña aí as curas a menos de 2 metros e non me as pillou. Annual evaluation of Dylan Faden, formerly... Pois... creo que empezo bastante atrás agora, Que teño que volver a enfrentarse. Esta vez non houve tanto destrozo. Pasa que neste xogo, a diferencia de outros, todo o que fixen antes, ou al menos o que é recolleita de elementos, tanto de obxectos como de coleccionables, eso sí que garda, ainda sí que se garda, sí que conta. Hai en outros xogos, polo menos, por exemplo, os Metroid, que non. Ti empezas cando garda a partida nunha estación de gardado e volves aí, volve a estar todo como estaba cando gardastes. Neste non, porque neste mantense todo o que conseguistes cando morrestes, é como que se garda cando morres e despois pois tens que volver a mellor repetir cousas, pero Moved the whole landfill here in the middle of New York, and
Nobody saw a Porque thing. se vos fixades antes aquí había un Pretty documento e agora xa non unbelievable. porque xa o collín. O problema é o inimigo ese que voa, que foi o que realmente me fixo moito daño porque me deixei ao estar quieto, pois quedei moi vulnerable a él. Os que curan son un coñazo tremendo. E eso. Pensamiento remoto. Hostia, caí. Asesinato doble. Vale, aquí está o puñetero. Merda. Yo sabía. Creo que matei, pero me dei ca duda. Matei o que voaba. Creo que sí. Esta vez creo que ni me tocaron. We should check that lab. Busco protector no laboratorio de Darling. Supongo que é eso de aí abaixo. Vedes que ahora, sin estar tan cerca dos obxectos, xa os collín. E antes parece que os choios de saúde non os collía. Pero bueno. Está fora. Poste de escudo. Fora. Constitución de levitar. Daño contra blindaje enemigo. Quero ir á habitación esta, que cando apareceron os enemigos bloquearon. Ademais aquí sale algo crítico polo que vexo. Está o Darling. Effective immediately. I'm setting up a new department. Dimensional research in the research sector. Transferring the slide projector there. That's where my focus will be now. The ordinary site remains as is. We'll be back to... I don't know when. Darling took the projector to the research sector. He dedicated a whole area to it, so he knew it was important.
Dimensional research. That's where we go next. Madre mía, qué turbio. 3 puntos de habilidad conseguidos. Hostia, menos mal que vine aquí. Si seguía recto, bueno, igual me impedían algo. Vale, tango finlandés. Nueva misión, un lugar oscuro. Vamos a ver, misiones. Lugar oscuro. Investiga o ascensor do sector. A tomar polo cu. Jesse dirige ao sector de investigación por controlar por departamento de investigación de dimensión de proyector. Vale. Desta vez vou seguir máis ao grano, porque como vedes agora secundarias teño unhas cuantas, pero vou pasar de facelas. Al menos de momento. Pode cambiar a situación e verme obrigada a facelas. Vale, estou volvendo a donde, o sea, teño que ir. Usar laberinto de cenicero. Hostia, eso, ¿dónde está? Ah, teño que ir ao sector de investigación. Ainda que por... Tendría que cambiar esto otra vez de sitio, creo. Kisha Steven. Esto no lo puedo volver a cambiar, creo. Vale, teño 5 puntos, pero xa comentara, non sei se foi o martes ou o luns, que quera forrar 8 para coller isto, porque me pode vir de puta madre, porque ademais creo que a nivel ofensivo ahora mismo a habilidade de lanzar é a máis chetada. Se aínda por encima fago que pueda agarrar 3 cousas á vez, aínda que non sei hasta que punto eso será eficiente, pero sobre todo o efecto secundario de que mentras teño algo agarrado recupero enerxía. Eso para min creo que é bastante clave. Vale, vamos a usar o viaxe rápido. Podemos ir aquí. Por certo, sigo sin poder crear a cargable esta, ¿no? No, porque a mostra corrompida esa sigo sin conseguila. Creo que vou mellorar a devastadora. Mira, porque xa teño... Sigue me faltando eso, nada máis. Entonces, ahora podo equiparlle algo máis. Sei que poñerlle. Daño contra blindaxe. Non sei se... Voy a poñer... É que con a devastadora a verdad que non é que apunta a cabeza como tal. Entonces non sei se poñerlle este ou este. Voy a poñer este, creo que é máis versátil. Esta fora.
Vale. Hai algo que neste xogo sabemos que algo habitual é perderse, pero bueno, é algo que pasa en todos os Metroidvania, pero o tema é que noutros, cando pasas por zonas que xa pasastes antes, sueles estar xa acostumbrado, familiarizado, al menos eu con outros xogos sabía como que habilidades podían ser as necesarias para seguir avanzando. Este xogo Metroidvania empezo a entender xa que sí que ten toques, pero tampouco consideraría puro como os Metroid ou o Hollow Knight, por exemplo. No Hollow Knight o mapa sí que axudaba, sobre todo o tema de poñer marcas e tal, pero bueno, tamén era bastante clave, sobre todo para ver que cousas che quedaban pendientes de volver a mirar. Aquí xa o xogo che vai levando a donde tes que ir, non como no Hollow Knight. Os obxectivos, o sea, son diferentes nese aspecto. Aquí aparecían enemigos, ¿no? Creo recordar. Aquí hai un pasillo. Unha radio. Non quero a radio. Documentos. O tema é que decía isto polo tema do mapa, que aquí o mapa, aquí inda que vayas a zonas que xa visitastes, desorientaste outra vez, porque os camiños son ambiguos, sobre todo se te queres axudar do mapa, non te aclaras un carallo. En outros xogos non pasa isto, dos Metroidvania. Por exemplo, nos xogos clásicos de Metroid, o mapa é puro en dúas dimensións, non hai pérdida absoluta, e nos Metroid Prime son en 3 dimensións, pero ti podes girar o mapa, ti podes ver as distintas alturas, os distintos habitáculos que hai, quedanche claro que conexións teñen cada habitáculo. E aquí non, porque é algo tridimensional, é dúas dimensións que che confunde continuamente. E agora, por exemplo, non sei por onde me teño que meter para chegar a... Aquí creo que xa estuve. Ah, pois isto nunca o abrín. Isto é basicamente un das cousas que che sirven de referencia. As cámaras estas, cando ves que aínda está unha caixa sin abrir dentro, é que nunca estiveches aquí ou nunca entrastes, vamos. Sorpréndeme que nunca abrira esa, porque son de abrilo todo. Pois ese pasillo que leva á zona a que teño que ir, claro, non sabes se teño que subir ou teño que baixar. Mira, aquí sí que hai enemigos.
Darling Office. No sé si estuve aquí, pero... Fielding questions recently regarding HRAs. What are they for? Do you always need to wear them? And Hostia, está jodido aquí, ¿eh? what's the deal with the Hedron resonance anyway? Está borracho. ¿O qué pasa? Fuck. Está bebido. Despite what you may have heard, HRAs are not monitoring devices. They're not tracking your movements or listening to your conversations No, while you're wearing them. We do that regardless whether or not you're wearing an HRA. Think of them as a life preserver. O sea, os Ares son esos discos que levan os NPCs. Que xa me estaba supoñendo ahora, e agora que vexo que ten aí. One day that classified not water might pour in and you'll be glad you got an HRA keeping you afloat. And if you don't have an HRA, don't worry. It'll be quick and painless. Kidding. I'm kidding. We're making more. En fin. Hostia, aquí hay unos cuantos documentos, Vale. Efectivamente, tiño que subir. Pensei que tiña que usar esta habilidad para chegar aquí, porque diste, vale, antes non a tiña, entonces igual agora tiña que conseguir esta habilidad para chegar a unha zona que antes non podía, que é o que se trata un Metroidvania. Falando deso, aquí sí que hai unha zona que vexo que... Ah, mira, un checkpoint. Este teño. Sí, sí que o teño. Pues entonces non entiendo. Bueno, vamos a ir por aquí, que é por onde temos que ir. Vamos a deixar de enredar. Vale, acceso, o sea, rompendo o rollo de seguridad. Constantly changing labyrinth. You never pass through. Aquí parece que hay un checkpoint. Laberinto de ciencia. Encontra a Ati o con Cersei. How many dead ends can this place have? We need to find Ati. Hostia, había tiempo que non o vía. É a súa radio mítica. Encántame as físicas nas que tocas algo e derrúmbese todo de repente. Tambalease todo. Creo que me van a meter un sustaco aquí. Oh my goodness. Oh fucking shit. Oh. Manipúlannos. Oh my god. Bien a puto. Non sei se é que che leva a distintos sitios cada vez.
Está siendo un mareo de cojones. Está siendo una rayada, ¿eh? No sé si hay algún patrón que determine por dónde puedo ir. Pero de primeras esto... No sé si son de estos cuadros, me da una pista. Creo que aquí hai un puzzle que non estou entendendo ou que non estou dándome conta do que hai que facer. Solo sé que me están mareando. Cabrón. É que teño que probar a facer algo diferente. Laberinto do cenicero, vamos a ver. Ya se dirige a la dimensión para encontrar para dependiendo de investigación dimensional del proyecto. Cuando ya se encontró el laberinto, una medida de seguridad de bloqueo paso a investigación dimensional. Acude a arte en mantenimiento para pedir ayuda. Vale, verdad. Tengo que ir a mantenimiento. O aquí haciendo parguelas, ¿eh? Vale. Sé si indo aquí me queda cerca, porque... o que dicen antes. Aquí, ainda que visites unha zona conocida, sigues te perdendo. E sobre todo esta zona que creo que xa ande vai que na piso. Bueno, vamos a ir por aquí. Cho, quen é Cho? Hostia, hai aliados aquí. Non sei quen é Cho. Camaradas de Arish. I should find the others. Ah, era unha desas misións secundarias que teño. Que tiña que matar a... Vale. Está bien. Oficina do conserxe. Busca a oficina do conserxe para ver dónde está. No Ahti. Where is he?
Desatranco o atasco. O sea, todos son misións, todo o que acabo de coller aquí. Busca oficina, pero onde está Ati? O as faron? Pois... Bueno, de momento vou. Habla cas plantas. Ya se ayuda hablando de las plantas. O sea, aquí acabo de coller 4 misións secundarias, pero bueno, xa dixen que de momento ahora non me vou centrar nelas. Now this boy left, said the son of Annikki Tähti. My assistant will keep work in the glove and the house standing. Lomille lomps, holiday humps. How can anyone even get out of here while the building's sealed? Let alone go on a holiday. Signor Vicino de Atti. Ui, aquí xa estive. Oh my. Hello. Merda, é un dos chollos. Dos jodidos. LOL. Matei non xa solo colle la pedra, non lanzándolle. Oh my goodness. Bueno, ahora sí que ao ter a habilidade esta podo facer esto. Que non sei, no, aquí non se me abre nada. Non o sei, preguntaba, o sea, puxeno no título porque alguén mencionou nun dos streams anteriores que me estaba acercando ao final. Non creo que sea ao final aínda. Non o creo, Non o creo. Creo que si houvese algunha secundaria que houvese omitido ao principio, sobre todo, bueno, cousas podía estar máis avanzada, mellor estar máis cerca do final. Mira, teño que ir por aquí. A verdade é que non teño nin idea de canto me pode quedar, sinceramente. Esta zona creo que é nova. Aquí hai un punto, un checkpoint sin coller. Unha radio, O que pasa é que esa zona de bombas de explosión creo que xa estive. Mold's gotten in here Que hai too. tamén hai mold. All right. Let's get Hostia, como me fixeron tanto daño? What the fuck? Creo que me estaban atacando do lado dereito ao que acabo de disparar. Pero que me quitaron un montón de vida de repente, tú.
É que casi me deletean. Prácticamente acabanme de deletear. É unha zona moi aberta. Mold's gotten in here too. E ademais creo que hai unha secundaria Alright. aquí. Let's get cleaning, she said. Vale, xa sei o que me matou. É que me atacan varios a distancia. Hostia, pensei que non me daba eso. Hostia, é que son moi falsos esos bichos, porque os proyectiles que lanzan son jodidos de ver. Creo que podía continuar sin matalos, pero... Uf, jodido, Vale, vamos a intentar ir con calma. Non lle estou dando. Mold's gotten in here too. Alright. Let's get cleaning, she said. Vai a atacar a alguien. Vale, sirve. Esto está inundado de enemigos. Estou dando. Sí. É que é como que os proyectiles teñen como que che persiguen en certo modo, Erradica o mo... Non queda claro que zonas son moi cales non, pero bueno. Pero que aquí hai unha... A ver, aproveitando que estaba aquí, podía limpar, pero a zona é máis grande do que pensaba. Se baixo aí, despois podrei subir. Non me queda claro. Non me queda claro, non me vou a xogar. Ou a mellor sí que podo, non sei. Acabo de facer o parguelas. Este era o que quedaba. Como sei que é o que teño que destruir e o que non?
Vale, ese sí que me contou. Pero é moi ambiguo que teño que romper ou que non. Non queda moi claro, É que eu creo que se me tiro abaixo, despois non o teño... Bueno, sí que teño un checkpoint, agora que me dou de conta. Para subir, creo. Como siempre vou enredar. Nas bombas de refrigeración. Vale, teño que buscar bombas de refrigeración. E que aí abaixo creo que sí que estive. Por eso me sonaba esta zona. Por eso que non creo que estén aí abaixo. Ten que estar aquí arriba as zonas que teño que pisar, seguro. O sea, romper. Ui, que caigo. Pouco lle faltou aí, Desactivouse má levitación. Pero non me queda claro que zonas son as que teño que destruir. Aquí había unha. Non vexo caixa nada de bomba. É que este xogo todo é moi ambiguo, tío. Vale, aquí teño un checkpoint. Entonces se me tiro abaixo, debería volver arriba enseguida usando o checkpoint. Pero eu creo que non teño que baixar, Simplemente buscar zonas que teño que romper. Aquí non queda claro nada. Igual por aquí. Pero por aquí xa vou a outro lado. No, por aquí non. Ah, para. Contou, non? Non podo chegar ali arriba. Esto es umbral. Son jodidos de topar,
porque, vamos, non se diferencian en ningún aspecto. Solo que son uns bultos e para. Claro, é que hai veces, isto ainda vira unha vez un fulano e facía un vídeo falando do tema de... Hai moitos xogos que usan un recurso, que non me acordo como le chaman, pero bueno, hai un recurso que ti, por exemplo, ves en moitos xogos que che sirve para... que é como unha especie de... sempre lle dan como a... sempre o poñen como que é un sentido que ten o protagonista para detectar as cousas, non? Como eses que é como, por exemplo, no de Guardianes da Galaxia era o visor de Star-Lord, que che permitía detectar elementos que tiñas que interactuar. Creo que aquí pode ser isto mellor. No. Sí, o modo detectivo, por exemplo, no Batman. Sí, non sei se chama así en todos os xogos. Despois tes os pulsos, noutros xogos son pulsos. Por exemplo, tamén en The Witcher, o instinto este que ten o protagonista. Moitas veces sin ese recurso parece que andamos perdidos, porque chega un punto no que parece que estamos spameando esa habilidade para atopar as cousas. E a ver, eu entendo que a mellor usar a veces ese recurso obligatoriamente pode parecer un pouco forzado, según o caso, pero joder, que haxa formas de detectar o que tes que romper polo menos, é dicir, hai algo intermedio entre eso e o... Por exemplo, creo, non me dei de conta, pero creo que cando moitas veces hai algo que se pode destruir e apuntas, o hit market, o sea, a marca de apuntado cambia a vermello. Pero neste caso creo que nin eso. Entonces, claro, non tes forma de atopar as cousas aquí, que ademais se fora algo que realmente se distinguise por simplemente sí que destacaran alumbrando ou que che atacaran ou algo que de alguna forma cando te acercas se quitara toda a duda de que é eso que tens que destruir. Pero neste caso vin aquí antes un bulto no aire porque estaba aí solo, pero outros están no medio do follón. E que a mellor o que me queda por destruir pasei por diante del un montón de veces, pero como non queda claro o elemento, pois podo estar aquí horas. Bueno, horas no, pero se me entendedes. Será esto. E que ademais isto cumple a descripción que acabo de decir e isto non é. Esta pedra tamén podría ser, pero non o é. E aquí ademais vibra o mando de unha maneira particular. Aquí vou quedar cego. Mira. Por eso casi quedaba cego, porque es por donde entra la luz. Vamos, que aquí obligache a ter que revisar
todos os recunchos unha e outra vez hasta que deas ca puta zona esa. Que a mellor hai un patrón que non acabei de entender, pero eu creo que a ver, hai en xogos que pasa que a veces incluso tens que recurrir a guías para atopar certos elementos, pero isto eu creo que é un fallo aquí de diseño, porque chegar a iso pareceríame moi triste, sinceramente. Vamos a ver. Hai algo que se me escapa. É que a min dame a sensación de que é isto, pero isto xa lle disparei un montón de veces e non é. Entonces, que carallo é o que me queda? Pues, a ver, que é unha secundaria e tal, pero agora que estou aquí, pues quería completala xa que estou aquí. Non sei se vou volver a estar aquí máis adiante, entonces, para non ter que volver a propósito, a idea era completala agora. Pero se lle vou ter que estar a disparar a cada cousa que creo que é, hasta que conte, me cago en Buda, tío. Terei que baixar para ver se está abaixo, pero eu creo que abaixo non está, Ahora van a aparecer enemigos. Mira, aquí hay enemigos. ¡No! ¡Me han visto! Mira, nivel 5 ahora. No, pero non tiña que baixar. Eu diría que non tiña que baixar. ¿Cuántos enemigos van a hacer spam por aquí?
Desde aquí non se ve que haxa ningún mo que non vira xa, non? Sí que podo volver a subir gracias aos tubos estos. Non sei canto tempo levo aquí xa, pero estáme tocando os collóns. Que miraches un vídeo, fa. En que zona queda? A ver, dimo porque é tontería que este perdendo o tempo. Non sei se é fácil de localizar. Fijo que hace lo típico de que pasé por diante, ¿no? Unas columnas para arriba. A ver, espera. Nestas columnas, dis. Hai un que xa destruín no teito, que era este de aquí, creo, unha zona de arriba. Pero bueno, non sei se hai algún aquí que se me pasou. A ver, espera. Pero é cara... non sei, por aquí non creo, ¿no? Aquí está moi oscuro. A ver, baixa, Jesse. No, pero... non vexo nada, Se é un que estaba colgando do teito xa o destruín, Bultos verdes, sí, pero... Sabes que hai cousas que parecen bultos tamén. E non son os que teño que destruir. Hai un enemigo aí abaixo. Bueno, entendo que están todos arriba, ¿no? A que ten os feitos amarelos. Isto de aquí. Está... Cambiou a música. Eso é que hai un enemigo que me está atacando. Espera un momento. Creo que é o enemigo que vin antes que me está fijando. E que pasas ao poñerme nesta plataforma? Bueno, ahora estáme rayando o enemigo que me ten fijado, de enfrente. Sí, creo que aí destruí un. Aquí había antes un que destruí. Se non me lembro mal. ¡Hostia! Que voan ou que? Meteu un susto de 3 pares de narices, E ainda me queda outro. Ou, polo menos. Hostia, vaya susto me dou o bicho este, Por la gruta que pasa a luz. Por esta de aquí. Esto. É que agora a música esta que me está poñendo máis nervioso aínda. É que xa destruí uns cuantos, Eu creo que a mellor os que estás vendo xa os destruí.
Eu sei que destruín aquí un, xusto enfrente había outro. Aquí non sei se había un máis arriba. Pois non o sei. Non o sei. Ojalá o soupera. Cantos son en total? Non sei se che sai aí. Ah, mira. Aquí está o... Vale, este. Ainda queda outro. Que toca pelotas, Aí o ven. Ven. E non... Joder, pero cantos son? Ahora hasta os enemigos me trolean tamén. Saliste, ti. É unha rayada esta zona ahora, Está parecendo unha rayada. É que, a ver, ese é o típico vídeo que si a xente vai a ver é por algo, sabes? Hai moitos casos que pasa, pero bueno, neste caso xa estás vendo ti... Espera, vou botarlle outra visual agora que parou a música de tensión. Quero pensar que non se bugueou nada, porque neste xogo, aínda que non é habitual, sí que se meten bugueado cousas. Pero que tampouco é unha zona que digas ti extremadamente grande, con moitos recunchos. Que digas, vale, hai moitas cousas que se me puderon escapar, pero... Por exemplo, as cousas que podes lanzar, ves que se recalcan con unha silueta. Pois a cousa que tes que destruir debían facer o mismo. E creo que non o fai. Pero bueno, é a miña opinión, claro está. Ah, non me digas que é isto de aquí. Que ademais, se te fijas en mi transparente. No, non sei. Creo que no. No. Xa me jodería. Vense claramente. En que sentido? A ver, espera. Ahora sí que me das curiosidade. Déxame ver o vídeo logo. Déxame ver. Vamos a ver. Bueno, o birrate do vídeo tamén é malo de carallo. Sí que é verdad que parece que tiñan como unha luminosidade verde. Vale.
Aquí, espera, déxame mirar aí. Agora teño dudas. No, ese sí que o destruí. O que había aí destruí, non? É que sí que destaca... A ver, ten en conta que este xogo ten dous modos. Ten o modo DirectX 11 e DirectX 12. Non sei se co modo DirectX 12 a mellor se resaltan un pelín máis. O problema é que xogo en DirectX 11 porque vin que a nivel streaming vai mellor. E aparte que houve un stream que non sei se estabas ti, que vin que as texturas, por exemplo, entrar nas cámaras estas, había veces que non cargaban correctamente, pasaban literalmente un minuto antes de que cargasen correctamente, e vin que co DirectX 11 non pasa. Entonces, por eso non sei se ten que ver, pero bueno. Espera, vamos a ver. Me estou ahora liando. Ah, vale, xa sei cal dis. Creo que xa sei cal me falta. Vale. Espera. Creo que xa sei cal me falta. Porque eu subime as paredes dunha zona, pero non as do lado contrario. Creo, Creo. Se chego lá. Creo que xa sei cal me falta. Sí, efectivamente. Quédame esta de aquí. Su puta madre, colega. Gracias, Faro. E bueno, tamén o podía buscar eu, pero a forracherme outra vez. Pois efectivamente a que me quedaba era que había aquí. Que é o que dicías ti, pero eu estaba nas do lado contrario. Sí, pero eu unos do lado contrario e non pensei que había unha asimetría destas mierdas. E eu como destruir a un nesta zona pensei que era ese ao que te referías, pero non. Pois sí, tamén foi fallo meu ao final, que non explorei esa zona. Pero bueno, pues nada, quedou feito. Perdemos tempo aí de carallo, pero por lo menos quedou feito. Que tampouco sei que me deron exactamente, pero bueno. Curso Motel Ocean View, vale, mítico. Vamos a ver qué nos depara ahora aquí. Suelen ser pruebas sencillas, pero... Hostia. Por eso non vía salir o sol. Porque hai un puto bicho dentro. Selkämeren pohjoisosa, merenkurkku ja perämeri suunnaltaan vaihtelevat. Säärannikkoasemalla tänään kello rankki 16 astetta. Parece que hay que activar las radios. Näkyvyys yli 20. Sí, parece que un bicho morreo. Efectivamente, tenemos aquí a Chávez. Buscarle a Chávez que tenía que pasar.
Hostia. Perus 18, Etelä 3. Normalmente ao coller Selkeä, selkeää, yli 20. a chave xa pode avanzar. 17. Será do fondo. Normalmente creo que era esta que podía abrir. Pero iba cambiando. Hostia, pues agora estou pillado, Yli 20. Rauma 6, Tehaskari 16. Mäntyluoto 20. Non debería. Kaakko 2. Podo probar, pero normalmente cando colle a chave, Luode 4. Melkein selkeää. Yli 20. cando colle a chave, o sea, normalmente aquí é resolver un puzzle, que é conseguir unha chave. Para conseguir a chave, unha vez que tes a chave, podes abrir unha porta. Ah, é esta, mira. É esta porta, vale. Siga as visións de Ati. Hostia, outro checkpoint. Hostia, son as 22 horas 22 minutos. Xusto hora. Estáme vibrando o mando. Ui, hai enemigos aquí. Hostia, na canteira esta de mierda. O peor sitio para aparecer. Xa cho digo ahora. Teño que ir por o ascensor. É que aquí hai as mierdas estas que son invencibles. Que por certo, hai unha situación que dá pa clip, De momento creo que non me viron os enemigos, pero... Ou creo que sí, creo que sí. Zona restringida, teño que ir por aquí, creo. Está un ascensor. Non podo chamar ao ascensor. Teñome que tirar por aquí, mal rollo. Qué mal rollo, tú. Isto acórdame tamén a Metroid, porque hai moitas veces que hai zonas restringidas. Eu dirijo má luz. Hostia, un enemigo aquí. Delle tempo a que me disparara. Casi, o sea, non me disparou, pero... Sei que acabo de activar, pero escoitei como fixeron respawn enemigos. Eso sí que o escoitei. Aí o tedes. Joder, que mancos son, tío.
Ojo, che, rodean, como te confíes, La habilidad de lanzar está muy rota, menos mal, también te digo. Hostia. Nivel 5, más enemigos de nivel 5. Está muy oscuro, esto no me gusta. Hostia, merda. Morreron todos. Hostia, vaya farmeo hay aquí, Hubo farmeo aquí, Me quedaban estos sin coller. Qué mal rollo este teleférico, Qué mal rollo, tío. Rodeado de una niebla en una caída vacío que no sé dónde puede acabar dar. Madre mía, qué mal rollo. Ninguna parte, estoy en ninguna parte. Buena zona. Área desconocida. Hostia. Eu xa non levo ben as alturas, pero que non vexas de onde está o chan, menos. Hostia. Moi heavy. Dame ganas de salir ca levitación, pero voume esperar. No quiero precipitarme por si alío. Pasa que está se poniendo todo demasiado oscuro. Está se poniendo todo cada vez más oscuro. No me gusta nada. O teleférico xa vedes que vai follado. Vai a toda hostia. E cando chega apagas a radio automáticamente. Moi bien. Hostia, este botón non era interactuable en un momento. Agora xa non. Tío, non me jodas. Teño que ir hacia a luz. Something up ahead. Do you see it? Eu vexo luz no medio da oscuridade. Putos vikingos. What the fuck? Samma på svenska! Fin. Holidays home. Bueno, para un finlandés deberían ser para cualquiera.
menudo momento para tocar as vacacións. Ati? Vanche facer unha emboscada que te cagas. Oh my. Did you miss me? Oh Did you my. have peace in your song? Oh my god. Yes. Un enemigo? No. Bark don't make a wound. You did good. Take my cassette player. You can borrow it. The song is a present from my friends to you. It will get you through the maze so you can do your job. Ah. Jumalauta. Did that really just happen? Of course it did. He gave me his cassette player. Nueva misión Get me through the Polaris. maze, huh? The janitor always has the keys. Sì, è o que aparece ao principio, é o Ati, sí. É o que tiña que buscar, pero non estaba no sitio onde estaba ao principio, cando xa te adentras ao principio de todo. E claro, tiña que buscar onde estaba. Supuestamente estaba de vacacións. Oito puntos, pois xa os vou canxar aquí sin dudar. Sin dudar. O sea, ahora mismo usa la LT para levar máis objetos. Oh my goodness. E mira, recarga esa energía mentras. Wow. Wow. É o chetadón. Ademais que eu pensei que cando tuvese esta habilidade que iba a atraer a 3 objetos inmediatamente, pero no, podes ir atraendo os ti co LT, eso cunde un cojón. Cunde un cojón, Porque ahora a certos enemigos igual os podes golpear así cos 3 obxetos. Vale, non sei, atravesa a habitación. Ah, mira, xa puxo os cascos. LOL. Este é o que escoita o conserje. Hostia, que guapo. Hostia, zapato. A mellor ten copyright. Oh my. Rock nórdico. Hostia. Pues ten sentido co que dixo hai un pouco. Hostia, raza esto, Nivel 6, Arrasa de música. Mas é máis surrealista que ele teña cascos agora. Eu tamén os teño postos. Dalle unha especie de inmersión especial. Teño cascos dentro dos cascos, por decirlo así. Un metallón. Oh my god, ¿esto qué es? ¿Inception? Hostia, chaval, qué movida. Wow. Creo que me precipité un pouco aquí.
esta hora... Guau, vou me marear, Qué movida, chaval. Qué movida. Wow. Hostia, ahí liaron, Hello, René, hostia, hoxe metes xente estrangeira, Hostia, deixaronme feito merda, Sí, a ver. Pero é que xusto hoxe, sabes, que entraron dous. Non é algo que pasara outros días. Pero sí, está claro que si solo streameo eu e dous máis, ou nadie, van entrar no meu. Hostia. Vai, axuda tú este, non? Acabo de me confiar un huevo. Morreu. E agora... Ui! É que a música é unha liada isto. Vamos a usar esto. Hostia, que hay un boss. Mini. Fai tanto daño como pensé. Ahí con granada incluida, sí, A ver, tiras algo. Oh yeah, boy. Sí, a verdad que esto ahora ten ese toque, a verdad. E seguramente isto salte o copyright en YouTube, cando o suba. Porque este xogo tamén ten unas opcións algo de activar. E non entendía por qué, pero debe ser por este momento exacto. Entendo, vamos. Tería sentido. Ou que haxa máis zonas nas que levas así os cascos. Hostia, vaya emboscadeixo. Hostia. Bueno, o xogo está troleando a nivel máximo, Está me troleando,
Hostia. Sabía que me iba a quitar vida, pero non un 95%. ¡No! Ah, bueno. ¡Yes! Bueno, otra vez. No me penaliza, es un poco raro eso. Joder, si teño que pasar por la movida toda é un rollo, Por moito que sea unha flipación. Pues vanme matar, ¡Vanme matar! ¡Ah! ¡Qué putada, chorbo! ¡Qué putada, chorbo! Tienes que volver a empezar este rayo. A ver, que está molando, sí, pero tienes que volver a empezar un coñazo, tío. No me puedes negar. Hay un resumen. ¡Oh! Hay resumen. Bueno, non acabo de entender que pasou aquí. Pensei que me iba a ir levar máis directo ao sitio. No, non me leva. Pues nada, hai que joderse. Non queres sair de aí o cabrón. Pero sí, foi un F en toda a regla, O sea, meted esos tos, collón. Hostia puta madre. Mierda. Cago nos misiles da Virgen. Ahora estou me flipando un pouco. Bueno, os misiles ten a puntería no culo. A ver, ¿qué? ¿Ahora qué? Para darme a min tiña puntería dos misiles, pero para darle ao inimigo... Aquí ven as troleadas. Aquí era o momento das troleadas. Este é o do... No te lo paro. Vale, aquí ven a ralladura mental. Aquí foi donde se me complicou antes realmente. Creo que sí que me levaron máis directo ao rollo, Non tuve que pasar por todo de antes. Se me movendo solo.
A que autopunta aos tres, que guapo. Que tétrico, ¿eh? E acabouse. Xa sei que antes cortei a mellor o rollo a haber morto, pero bueno, a verdade é que estuvo guapo esta zona, ¿eh? Estuvo moi guapa. That was awesome. La monta. The expedition into Slidescape 36. What Darwin Sí, brought back changed xa escoitei ao final. Pues sí, quedalle como un guante. Investigación dimensional. Hostia, está ali no outro lado, ¿no? E onde? Ah, hostia. É que no mapa, claro, no mapa non te podes mover. Non sei, non te podes mover no mapa. Descoloca un pouco, que xusto este aquí arriba. Corta lume. Ah, hai toda esta zona negra de aquí, que é a zona sin explorar. É máis onde estou eu exactamente. Yeah, you want me here. Finding the projector was how this all began. What started in ordinary ends here. You, me, Dylan. We've all come full circle. Esta que é unha zona máis de obxectos destas. Sí, a ver, sen duda unha das peores cousas planteadas é o mapa. É dicir, o mapa en momentos puntuales axúdache, pero na maior parte do tempo non. O sea, guíache en certo modo, porque che guía, sempre che vai guiar un pouco. Polo menos sabes onde estás, sabes onde tes que ir tamén. Pero a veces faiche perderte máis do que te axuda. Vale, vamos a ver, aquí de momento non podo construirla. Como se chamaba? Cargar. Ai, sí que podo. Forma que dispara hasta 3 proyectiles que poden facer que os enemigos atrapados na explosión se tambaleen. Pois esta arma teño que probala. Mellorar, hasta podo mellorar, Podo mellorar directamente, pero de momento vou esperarme. Vamos a ver. Perforante, devastadora, vamos a cambiar, cargable. Non sei como irá esta arma. Non sei se realmente coste de munición. Exclusivo para cargable reventadora. Área de explosión. Creo que funde máis esto, ¿no? Que é cunha especie de lanzamisís, ¿no? Pode lanzar 2, 3 ou... O sea, 1, 2 ou os 3. Oh, yeah, motherfucker. Pois pode cundir. Vale, como vedes, son as 11 menos 10. Enredei bastante máis da conta, pero bueno, tamén empecé as pasadas as 8 da tarde. Agora sempre hai a veces o rollo de que consigues algo e dache ganas de continuar. Sobre todo o da nova arma. Pero como se me sacan isto ahora? A ver, a arma pudena fabricar antes, pero faltábame unha unidade dun ítem para fabricalo. Non é que o moderan agora, é que agora pude no fabricar. É dicir, aquí
esta arma pedíame unha serie de obxetos e nun deles faltábame unha unidade. Non é que mo deran por chegar aquí, senón porque non o podía fabricar hasta agora. Xusto mirei agora e vin que podía. Pero xa hai tempo que podía fabricala se non fora porque me faltaban os elementos. A ver, insisto que o do final non sei se estou cerca ou non. Todo apunta a que cada vez estou bastante máis cerca. Non sei canto me queda. Pode que sea unha hora, pode que no seguinte stream o termine, ou pode que ainda me quedan pa 2, non o sei. Tamén, nada, Fano, eu tamén vou cerrar agora. Nada, non hai nada que agradecer. Gracias tamén por estar aí, por apoiar, que eso tamén axuda. E nada, eu vou no deixar aquí, como decía. Ata logo, chao.